a lei, porque se obliguen unhas cuotas femeninas. Nosotros non levamos a 3 homes espabilados e despois do pecheo levamos a 2 mulleres, non. Nosotros levamos un home con valía, unha muller con valía, un home con valía, unha muller con valía. E así, hasta cumprir as 21 personas e máis os suplentes que levamos tamén. Levamos, ademais, unha candidatura que recolle personas de todas as parroquias, de absolutamente todas as parroquias. Josu, por exemplo, é unha das personas que nos acompaña representando a Gandra. Igual que na Gandra, levamos homes e mulleres de outras parroquias. Levamos tamén homes e mulleres de todos os sectores sociales. Hai personas que pertenecen ao mundo deportivo, pequenos empresarios, traballadores, presidentes das asociacións de veciños, mulleres que están, por exemplo, como Tere na asociación, na cooperativa do bar, etc. Tratamos de representar de alguma maneira con nosa candidatura, tratamos de representar... Non, a mí non deixa. Non lle vamos levar a contar. Son os problemas do directo. Levamos, de alguma maneira, a nosa candidatura unha representación do que é a sociedade naronesa, non? E levamos tamén todas as edades, xóvenes, maiores, menos xóvenes, edades medias, e levamos tamén unha representación de personas que non pertenecen ao BNG. Fixemos unha candidatura onde hai personas que son do BNG e outras personas que non o son. Primeiro, porque creemos que as personas, hai moitas personas que non son do BNG, pero que poden aportar moito para conseguir que Narón sexa un concello que mellore na súa calidad de vida, un concello con futuro. E creo que elas tamén, cando se decidiron a participar do Bloque Nacionalista Galego, entenden que o Bloque Nacionalista Galego é a mellor ferramenta, porque os partidos políticos non somos máis que eso, ni menos tampouco, ferramentas para tratar de cambiar a sociedade e de cambiar o noso futuro. Ben, e me toca a min, por outro lado, encabezar esa candidatura. Foi así unha decisión do Bloque Nacionalista Galego e eu creo que podo aí aportar a miña capacidade de xestión e a miña experiencia como vicepresidente da Deputación da Coruña. Sabedes que eu actualmente, ademais de ser concelleiro neste concello, son tamén vicepresidente da Deputación da Coruña, que, por daros así algún dato, é unha administración que ten un presuposto como 20 veces o concello de Narón, aproximadamente. É unha administración na que leva 8 anos gobernando o BNG, unha administración á que chegamos e que estaba nunha situación difícil económicamente e que hoxe, 8 anos despois do goberno do BNG, está, a pesar da crise na que vivimos, está nunha situación económica totalmente saneada. Nunha situación totalmente saneada, ademais de que nos permiteu, como nunca, a unha Diputación da Coruña, favorecer e colaborar con todos os concellos, con as entidades asociativas, deportivas, culturais, etc., de toda a provincia. Por exemplo, e xa non quero tampouco cansarlos con datos, a Deputación da Coruña aportoulle á comarca de Ferrol nos últimos 4 anos máis de 150 millóns de euros. Ao concello de Narón, en diferentes actuacións, máis de 15 millóns de euros nos últimos 4 anos. E ainda así, e ainda nesa situación de crisis económica, estamos nunha situación económica envexable e o noso presuposto é exactamente igual que o do ano pasado. Non tuvemos que disminuir o noso presuposto en absoluto, non? Ben, pois, quería facer eu, en todo caso, como decía antes, que teníamos así unhas eleccións bastante abertas. Non vou facer moita mención aos restos dos grupos políticos, pero sí quería facer simplemente dúas mencións a 2 grupos políticos, facer así unhas pinceladas, que son o Terra Galega e o Partido Popular, que digamos que son partidos políticos que compiten con nosotros para gobernar este concello. Bueno, en primeiro lugar, Terra Galega é un partido que, bueno, non sei se é un e dous, porque por un lado se presenta Terra Galega e por outro lado se presenta Converxencia Galega, non? Fai 4 anos pedía o voto Xoan Gato, agora Xoan Gato pide para a Converxencia Galega, este ano pide o Blanco. Bueno, eu creo que a única satisfacción que pode dar a día de hoxe votar por Terra Galega é ter a satisfacción de que vas a votar agora e xa non vas a ter que volver a votar nunca máis por eles, porque é un partido sin futuro e que vai a desaparecer.
igual que desapareceu en Neda, igual que desapareceu en Valdoviño, igual que desapareceu no resto dos concellos limítrofes, eu asegurolles que dentro de 4 anos ustedes xa non van a votar por Terra Galega, porque é un partido que se está totalmente desfacendo. De feito, na nosa comarca se presenta en Cedeira e se presenta en Narón, e incluso entre eles nin se falan, nin teñen relacións, nin nada disso. Bueno, outro partido político que eu creo que compite con nosotros é o Partido Popular. O Partido Popular eu creo que está facendo así unha cousa como un fraude electoral, non? Eu creo que realmente o que fan é un pouco de fraude electoral. Bueno, en primeiro lugar presentan a un señor que se chama Miguel de Santiago, que non é verdade, non é de Santiago, é de Ferrol. Un señor que despois de que fai 4 anos presentaron unha candidatura onde sacaron 5 concelleiros, ningún desos 5 concelleiros volve a repetir na candidatura deste ano. Ningún deles. Desapareceron totalmente todos. E non foron capaces de encontrar unha persona en todo Narón, ningún home, ninguna muller, para encabezar a súa candidatura. Bueno, non foron capaces, tampouco é exactamente verdade, porque realmente o seu candidato non é Miguel de Santiago. O seu candidato é Hipólito Fariñas. O que pasa, este señor, que xa foi candidato fai algunos anos, que xa foi incluso diputado de Madrid, cando estaba a gobernar, non se atrevían a presentalo, porque foi un señor que estuvo de concelleiro e que estuvo en Madrid durante 8 anos e non se lle conoce, en todo ese tempo, non se lle conoce que lle teña aportado a Narón ningún ladrillo, ninguna baldosa. Non se lle conoce, durante 8 anos que estuvo gobernando, non se lle conoce ninguna actuación. Bueno, e estes señores, ademais, nos tempos de crisis nos que vivimos, que se é difícil prometer que se van a facer cousas, eles dicen que teñen 130 solucións para nada. Os tempos que corren prometen aquí de todo, de todo. Prometen hasta un cementerio para cabras. Prometen de todo. Vamos a facer un cementerio. Eso sí, olvidáronse de meter o centro de saúde de Narón. Que en Narón é necesario ter un centro de saúde, olvidáronse de meter. Así yo dixen en un debate. Entón, os homens deronse conta e un día dixeron: home, Pablo, tú non estás dicindo toda a verdade, porque nosotros sí que metemos o centro de saúde. Dixen eu: non, eu mirei o teu folleto, e non ven o centro de saúde. Entón, o señor mira, aquí está, ves, está aquí, impulsar a construción do novo centro de saúde. E dixen: non, pero que sacache outro folleto, porque o primeiro que sacache foi este, e aquí non está o centro de saúde, e agora tuve que sacar outro, o centro de saúde. E xa hai que ter valor, ter que sacar dos folletos, un sin centro de saúde e outro con centro de saúde. Mirade vos que tipo de políticas fan estes señores. Bueno, fai 4 anos, había a súa candidata do Partido Popular, iba facendo prohibicios, iba prometendo de todo, e ademais dicía que ela non iba a pactar con gato. Eu non vou a pactar con gato, non sei se ustedes o recordan, que nadie o pedía, pero ela dicía: eu non vou a pactar con gato. Bueno, non pode pactar con quen queira, a nosotros non nos parece nin ben nin mal, gobernar en solitario, pactar, non é bon nin mal, intrínsecamente en si mesmo, non? O que xa era engañoso era que ao mes seguinte xa estaban gobernando xuntos. Bueno, gobernando xuntos é unha maneira de decirlo tamén, porque seguramente ustedes recordarán que durante estes 4 anos o goberno de Terra Galega e do Partido Popular tuvo máis de disputas, de diferencias e de encontronazos que de goberno en conxunto. Foi unha xestión, incluso para o noso concello, bastante desastrosa. Seguro que a ustedes les sonará a rúa perimetral da Ganda, que queda por aquí ben cerca. Recordarán que foi unha obra que se fixo tarde, mal e arrastra, e perderon 750.000 euros, que temos que devolver todos os veciños e veciñas de Narón. Temos que devolver ese diñeiro e temos que devolver tamén os intereses. Vamos a ter que pagar todo eso. O control das obras no noso concello tamén brillou pola súa ausencia. Eu, así como datos salientables, porque me quedan ali un pouco en frente ao concello, bueno, falar da Rúa do Rosal, que a tuveron que asfaltar 3 veces, eu creo que é conocido de todo o mundo. Ou na urbanización das Lagoas, onde fai un ano que se urbanizou as Lagoas e as rúas xa se levantan, me parece un auténtico escándalo e que deixa á vista que estes señores, en vez de estar visitando as obras que teñen que facer, non o estuveron facendo.
E así poderíamos dicir de moitas máis cousas de xestión dun concello que actualmente está totalmente paralizado. A súa xestión económica tamén foi bastante deficitaria. Hoxe, Narón, eu xa sei que estamos na crise, decía antes, non? Por eso tamén damos datos de momento de crise, sin embargo, temos unha economía saneada. No Concello de Narón temos unha economía con problemas. Unha economía que hoxe xa non paga as facturas ao día, que xa ten problemas para facer de frente ás facturas. Unha situación económica onde temos unha deuda que xa para poder amortizala e pagar os intereses temos que dedicar o 15% do noso presuposto, que é un porcentaxe moi, pero moi elevado. Unha economía onde estuvemos gastando o que non ingresábamos. Xa no ano 2010, nosotros avisábamos de que se estaba gastando ingresos que non se iban a percibir. Non lo negaron, cando se aprobou os presupostos non lo negaron. Un mes despois xa tiñen que reconocer que non iban a ter esos ingresos do Estado, que iban a ter de devolver dinheiro e ainda así gastar o que non ingresaron. Gastaron o que non ingresaron e o ano pasado, no ano 2010, se gastaron en promoción e publicidade a friolera de 2 millóns de euros. 2 millóns de euros se gastaron en promoción e publicidade, porque os suplementos que salían nos diferentes medios de comunicación, ou ir a programas de radio, ou ir a programas de televisión, os trípticos que a ustedes les chegaban cada vez que viña a factura de Cosma ou outro tipo de factura, que viña acompañado dun tríptico do alcalde ou da antigua portavoz do Partido Popular, todo eso tuvemos que pagar os naroneses e as naronesas. E mentras todo eso estaba sucedendo e veíamos que non se realizaba xestión incluso ante outras administracións, falo, por exemplo, do caso do centro de saúde, que eu creo que tamén é outro exemplo de encontornazo entre eles. Un centro de saúde que aínda a día de hoxe, 3 anos despois de que hai un protocolo coa Xunta, 3 anos despois, aínda hoxe non sabemos os naroneses e as naronesas se se vai a construir. Porque a Xunta di que a Xunta do PP di que se non compramos terrenos, non fan o centro de saúde, e o Concello di, se non me aseguras que me faz o centro de saúde, non compro os terrenos, e así levan empantanados 3 anos que nin arde nin xo. E os veciños de Narón esperando por ter outro centro de saúde para mellorar o que xa temos masificado. Pois eso foi a experiencia que tuvemos nestes 4 anos de desgoberno entre o Partido Popular e Terra Galega. E, mentras tanto, o Bloque Nacionalista Galego, tanto dentro do Concello, onde fixemos unha oposición seria e constructiva, apoiando incluso máis do 90% das cousas que foron ao pleno, opoñéndonos a aquelas cousas que creíamos que non eran correctas, a maiores deso estuvemos tamén xestionando en outras administracións para conseguir que os naroneses e as naronesas foran atendidos como merecen. Foron xestións do Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, a Escola Infantil da Gándara, que foi financiada íntegramente pola Diputación, a Estrada de Lóngaras, o soterramento das liñas de alta tensión de Freixeiro, cando ainda estaba o bipartito na Xunta, a urbanización das Lagoas, que foi financiada en máis de 3 millóns de euros entre a Diputación e a Xunta de Galicia do bipartito, o plan de obras e servicios, que tamén foi unha actuación que financia a Diputación de Coruña, o Centro de Maiores de Cidade de Europa, que tamén foi financiado pola Diputación de Coruña. É dicir, mentras todo eso ocorreu, o Bloque Nacionalista Galego, mentre ocorría este goberno, o Bloque Nacionalista Galego estaba xestionando noutras administracións para conseguir que se invertira en algo. Eso creemos nosotros que nos avala, a pesar desta nova cuestión, para decir que de alguma maneira nosotros tamén estivemos gobernando este Concello que agora queremos xa gobernar desde aquí. Por eso queremos establecer un contrato con ustedes, un compromiso, quero establecer un compromiso con ustedes, donde eu non lles vou a prometer 130 solucións, non lles vou a prometer esta cantidad de cousas que aquí se escriben e que sería, é imposible executar, cousas que incluso que a nosotros nos parecen innecesarias, por menos en estes momentos que creemos que hai outras cousas moito máis prioritarias e moito máis necesarias. E queremos traballar fundamentalmente en 3 apartados que a nosotros nos parecen os máis importantes e fundamentais. Primeiro, creemos que neste momento o
O problema fundamental que teñen os naroneses e as naronesas é o emprego. E aí nos queremos comprometer a que desde o Concello, ainda que a maioría das competencias están na Xunta de Galicia, a maioría das competencias as ten ese presidente actual da Xunta de Galicia que cando era candidato decía que ele en 45 días iba a acabar co paro. E hoxe Galicia, a pesar de que ten as competencias totalmente, porque eu creo que a Zapatero podemos criticar de moitas cousas, que hai moitas cousas que fixo mal, que as fixo desastrosamente mal, pero, sin embargo, hai que reconocer que as competencias de emprego son totalmente a Xunta de Galicia. É a que ten as competencias de emprego. Están delegadas desde o Goberno Central na Xunta de Galicia, que é a que ten competencias. Por eso, que a pesar deso, e que non está facendo nada, e a pesar de que se prometeu que en 45 días se iba a solucionar, nosotros, desde as nosas competencias do noso Concello, queremos crear unha axencia de promoción industrial que facilite que as empresas se podan instalar no noso Concello, que facilite a través dunha ventanilla única, que non teñan que andar desperdigados por diferentes ventanillas, sino que teñan todas as facilidades para que os seus expedientes sean resoltos, se podan asentar coa maior rapidez posible e podan crear postos de traballo. Nos parece tamén moi importante colaborar non só en que as empresas creen postos de traballo e que a xente traballe por conta deles, sino en colaborar que se faga tamén autoemprego. Creemos que tamén debemos de fomentar o autoemprego e iso é necesario forzando e colaborando coas entidades financieras que nestes momentos non están dando financiación, forzándoas e colaborando para que estes emprendedores podan ter financiación para iniciar os seus pequenos comercios ou os seus pequenos negocios. E tamén nos parece moi importante actuar desde esa axencia en temas de formación. Non podemos estar dando cursos por dar cursos de formación. Temos que dar cursos de formación axeitados ás necesidades reales. Non podemos estar dando cursos de formación de pintores cando que a xente está solicitando, o que se pode estar demandando son albañiles, por exemplo, non? Entón, non podemos estar gastando dinheiro na formación sin ton iso. Outra cousa que para nosotros é tamén moi importante é o tema do plan de urbanismo. Creemos que hai que facer un plan de urbanismo que humanice Narón. Estamos agora nun momento onde a construcción e a promoción de vivenda, desgraciadamente, está nunha situación moi mala. Pero, como non sei se a frase é moi acertada, como non hai mal que por ben non veña, creemos que no que se refire ao plan de urbanismo é un bon momento para chegar a acordo cos asociacións de veciños, coas entidades sociais e tamén cos constructores e cos promotores para facer un plan de urbanismo que amane este concello. Porque todos coincidiremos que, ainda que en Narón se construe relativamente ben, a nosa calidade constructiva dos nosos pisos e das nosas vivendas, con excepcións, é de unha calidade relativamente boa comparada con outros concellos, si é verdade que o urbanismo que temos non é un urbanismo que faga de Narón unha cidade agradable para as persoas. Creemos que hai que facer unha cidade con unhas ruas máis anchas, onde haxa zonas verdes, onde haxa árboles e onde haxa dotacionales e onde haxa servicios. E que teña en conta tamén os temas da mobilidade, que creemos que hai que ter tamén un urbanismo que teña en conta como se moven as persoas, a donde van e de onde veñen, e que en Narón, afortunadamente, primeiro temos que fomentar o transporte público, e en Narón, afortunadamente, contamos con algo que outras cidades están demandando. Os candidatos da Coruña, os candidatos de Santiago, os candidatos de Vigo, están falando de que queren ter un metro lixeiro. Nosotros xa o temos, de alguma maneira xa o temos. Temos, por exemplo, a FEBE, que nos fai perfectamente ese servicio de metro lixeiro, ainda que non pasa pola Ganda, si por outras zonas de Narón, si pasa. E eu creo que temos que facer un urbanismo pensando en que FEBE non pode ser un rural. Ten que ser todo o contrario, ten que ser a espiña dorsal do urbanismo que deberíamos de facer en Narón para fomentar o transporte público. E por último, eu creo que outra das cousas nas que nos temos que esforzar é no tema dos servicios sociais. Eu mencionaba antes que a Deputación colaborou para que esta escola infantil fora unha realidade, colaborou tamén para que ese centro de maiores de Cidade de Europa sea unha realidade. Hai cousas nas que temos avanzado, pero que temos que avanzar aínda máis.
Nos parece fundamental que se construa ese centro de saúde. Debería poñerlle rodas, poñerlle pau na roda ao avance de Narón. Se o resto decidiron que sea así, non vamos a ser nosotros que deseamos tozudos e paremos que se faga. Pero o que non pode ser é que este ocurrindo aquilo que comentamos. Levamos 3 anos e non sabemos se se vai facer ou non se vai facer. Creemos que é fundamental que se construa ese centro de saúde. Creemos que é fundamental que se construan máis escolas infantiles e apostamos por eso, por esa necesidade. E creemos tamén que é fundamental que se construan máis centros para personas maiores para atender todas as necesidades. E creemos, ademais, que os servicios sociales deben ser públicos, totalmente públicos, porque creemos que desde aí e desde os servicios sociales se pode crear emprego e creemos que os servicios públicos é como mellor se pode prestar este tipo de servicios. Nos parece o máis lógico e o máis acertado, incluso o máis avanzado. Pois eu sei que agora está moi de moda querer privatizarlo todo e decir que todo o privado funciona ben e que funciona moito mellor que o público. Pero eu podo asegurarles que en países europeos nada sospeitosos como Holanda ou Dinamarca, o ensino é totalmente público. Non existe, bueno, hai un marxen de ensino privado, pero a gran maioría, máis do 95% do ensino é totalmente público. E iso eu creo que é os países nos que nos temos que mirar, é o espello ao que temos que referenciarnos se queremos progresar. Finalmente, xa para non alongar moito máis a miña intervención, o meu compromiso e o compromiso do Bloque Nacionalista Galego a xestionar dentro deste Concello para que os expedientes non se paralicen, para que os ciudadanos sean atendidos o máis rapidamente posible e o máis favorablemente posible, pero o meu compromiso tamén a xestionar ante outras administracións, ante a Xunta de Galiza e ante a Diputación da Coruña e ante o Goberno Central, para conseguir que Narón sea atendido correctamente. Dixen eu antes que a Diputación da Coruña, por exemplo, nos últimos 4 anos lle trasladou ao Concello de Narón máis de 15 millóns de euros de inversión. A Xunta de Galicia, nos 2 últimos anos, 0 euros. Nos seus 2 presupostos, do 2010 e do 2011, 0 euros. Eu, se son o alcalde de Narón, non me quedaría sentado na miña silla, nin andaría mandando cartas nin chamadas por teléfono. Eu creo que hai que levantar o cu da silla e ir a donde corresponde a defender os dereitos das naronesas e os naroneses. Ese é o meu compromiso de xestión dentro do Concello, pero de xestión diante de outras administracións. Por iso, quero invitalos a que o próximo 22 de maio vayan a votar. Eu xa sei, como decía antes, que hai moita xente e moitas veces eu tamén o teño que escoitar, non? De que todos os políticos somos iguales, de que todos facemos exactamente o mismo, non? Eu creo que non. E eu creo que personalmente estou avalado para decir que non todos somos iguales, pero entendo o hastío da nosa sociedade e os problemas que pode ter. E podemos, en calquer momento, manifestarnos contrariamente ao que está ocurrindo. Pero, ademais de manifestar o noso descontento, ou tamén outra maneira de manifestar o noso descontento, é indo a votar o próximo 22 de maio e facendo por o Bloque Nacionalista Galego. Somos un partido pequeno de momento, xa fomos moito máis pequenos. Somos un partido que cree neste país. Por lo tanto, aspiramos a gobernarlo e nos esforzamos día a día porque eso sea posible. Necesitamos a súa colaboración. Teñen o noso compromiso. Vayan a votar o próximo 22 de maio, fagan o Bloque Nacionalista Galego, porque Narón ten futuro, porque Narón ten dereito. Moitas gracias e moi boas.